Sabes a que non lle seguro non lle dá mareos, nin ten falta de enerxía, nin nada de nada? Contame. Carmen, unha veciña de Portonovo de Botallanos. 92. Má arriba. 96. Veña, para arriba. 100. 101 anos. Unha muller que ten unha enerxía increíble. Sai a pasear todos os días 3 horiñas. E aparte ten unha memoria que, fíxate, é que é envidiable, porque esta muller é a que recita o rosario na misa cando hai novenas. Alá fomos a coñecer a Carmen, a avoa de 101 anos de Portonovo. Carmen de Portonovo. Toda a vida? Da cova? 101 anos. 101 anos. E camiña un montón. Camiño ás tardes. E podemos ir camiñar con vostede agora? Depende onde sea, Carmen, 3 horas camiña, non? Dúas, tres. E sempre é o mesmo percorrido? Sempre hasta Cami Castro. Cal é o segredo para poder estar así tan ben aos 101 anos e poder subir así as A costas? traballar moito. De que traballou vostede? Mira, que a vender o pescado, primeiro na lonja. A traballar na lonja noite e día. Foi da que lle fastidiou xubilarse? Sí. Que tiña ganas de seguir traballando? Sí. E cal é a súa comida favorita? Para saber que hai que comer para ter boa calidad de vida. Teño boas comidas, teño todas. Ou sopa ou caldo. Ai, Encima con de así todo. con grelos. Ai, que o Encima- caldo é o mellor que hai. E o viño iso que tal? Ai, Non uso viño nada. ás mediodía nada máis. Tinto ou... Ai, da casiña. A hora da comida, a coiña non me vai. Non é para todo o mundo. A tira cos valos. É crianza rans. E non sales na televisión. I'd like to clip your wings so you can fly. Oye, pero bueno, qué desprecio. Ah, ¿Quién soy yo? ¿Quién soy? pero tú, non apareciste. A verte, corazón. Picking on me. I can't do my homework and I E vostede ten algunha compañeira que acompañe así a Sí, pasear? sí. E cantos anos ten a compañeira? 87. E que tal, así, unha amistad con 20 anos de diferencia? Ela na súa casa e na miña. Pero xuntas para ir camiñar. A camiñar. Se un día chove, Ai, non salgo. e ese día que fai? Na casa. E que fai na casa? Estou sentada a miña televisión a dormir. Mira a hora galega, seguro. Sí, Dixéronme que a veces poñía un sombreiro para camiñar. sí. Quere poñelo agora está saindo bastante o sol? Eu poño, pero é outro que non é este. E non é este, vaya. Equivocáronse hoxe. É un pouco presumida. No, Dalle igual. eu sempre estaba ben. Para min todo estaba ben. Eso está moi ben, non ter así ningún complexo, non... Gostaba andar ben, limpia. Pero non teño complexo ningún. Penso que non lle gusta moito o gorro que leva hoxe. Poño eu un... Como ver. queiras ti. A ver que tal me queda a mí. Quédate ben, muller, todo queda ben. Seguro, non me estás enganando. Jana de Leri.